Ola, bo día. Son Loli Calvo, presidenta da cooperativa Condes de Albarei e presidenta da Asociación Nosas Mulleres. Diríxome a vos precisamente para comentarvos e explicarvos un poquinho que é esta asociación. Nosas Mulleres é unha asociación de mulleres cooperativistas que nace estreitamente relacionada coa Asociación de Cooperativas AGACA. De feito, conforma a súa comisión de igualdade, non? Entre os nosos obxectivos destaca o interese que temos en aumentar a participación e representación das mulleres nas toma de decisións e nos postos de responsabilidade en todos os ámbitos social, económico, político do mundo rural, pero especialmente e sobre todo para formar parte dos consellos reitores das nosas cooperativas. Vimos traballando en formación de liderato, autoestima, en sensibilización contra a violencia de xénero, en crear redes de mulleres emprendedoras e intercambio de experiencias, medidas dirixidas á corresponsabilidade, no traballo no relevo xeracional, no cambio que intentamos cambiar a imaxe e a mensaxe que se manda ao mundo rural, intentando que se vexa como o futuro, como o lugar que necesita de xente formada, preparada, emprendedora. E para todo isto, bueno, pois desde a GACA xa se ven traballando hai tempo e en Nosas Mulleres levamos un ano tamén traballando nesta línea, e o que queremos precisamente é seguir aumentando estas iniciativas e facelas chegar a máis mulleres socias. E para eso necesitamos da colaboración de todas vos e de todas nós, ¿no? Actuando como divulgadoras e como animadoras para facer chegar estas iniciativas a todas as vosas socios e socios e atraer a socias de outras cooperativas. Tratamos de seguir medrando xuntas e de acadar un equilibrio social máis xusto. É imprescindible a implicación de todos e de todas para acadar esta tarefa, ¿no? Por tanto, contamos contigo para mellorar o presente e o futuro das nosas cooperativas e da nosa sociedade. Desde aquí, animarvos a todas a que sigamos traballando nesta línea e que esperamos que todas xuntas e coa colaboración dos socios das nosas cooperativas tamén, pois teñamos un presente e un futuro animoso e esperanzador para o rural. Moitísimas gracias e esperamos vos a todas.